Os argumentos nos que o Tribunal Supremo basea a sentenza coa que legaliza a prórroga de Ence non convencen o Concello de Pontevedra. Esta mañá o alcalde xa anunciou a súa intención de recorrer o pronunciamento por todas as vías posibles. Temos dereito a recuperar a ría como todas as cidades. Temos dereito a reubicar as industrias que están en dominio público e tamén perto de núcleos importantes de población. Hombre, claro, nos vamos a utilizar todas as vías e obviamente, obviamente unha delas é a Europa, non? Farano amparándose no voto particular da maxistrada que se desmarcou para pronunciarse contra a prórroga. O contundente voto particular que coincide cos argumentos do Concello que non se trataron nesta sentencia. Polo tanto, dito isto, dei orden expresa e urxente aos servicios xurídicos do Concello, que temos toda a confianza neles e que son moi competentes, para que busquen todas as posibles vías de recursos. Fernández Lores destacou que na súa resolución o Tribunal Supremo decide que non é necesario devolver o caso á Audiencia Nacional para que se analicen os outros argumentos defendidos polo Concello por Greenpeace que non se abordaron na sentenza. Todos os argumentos en contra da sentencia, o único que se tratou foi o tema de que se podían dar sentencias en empresas que tiñan a concesión de antes do 1988 e os outros argumentos que son todos contundentes, pois non se atenderon. Por lo tanto, o normal sería que se trasladara a audiencia para que estudaran en profundidade todos os argumentos presentados, ¿no? Pro rexedor capitalino, a situación de Ence na ría de Pontevedra é un pelotazo e insistiu en que o Concello seguirá loitando para recuperala. Porque eu sei que hai cidadáns en Pontevedra que están preocupados, incluso desacougados, non, pola sentencia, que manteñan a confianza, non, e que saiban que o Concello de Pontevedra vai seguir loitando por todas as vías posibles para recuperar a ría, non? Moi diferente é a interpretación que fan da sentenza dende a Pasteira. Para Ence, o Tribunal Supremo despexa incerteza sobre o futuro da súa factoría en Lourizán. Consideran que este pronunciamento é firme e senta xurisprudencia, confirmando que a prórroga se axusta ao ordenamento xurídico. Ademais, celebran que esta sentenza lle chega a seguridade necesaria para acometer os seus plans de futuro na fábrica e no resto do grupo.